Ben, rapaces, bueno, como xa sabíades, íbamos a falar un pouquiño dos mitos, non? E intentar desmitificar un pouquiño esa imaxe que temos da Idade Media, vale? Así que, bueno, o mellor que podedes facer é ir collendo apuntamentos do que estou a falar, porque, bueno, son cousas que poden caer sempre no exame ou que vos poden caer nalgún cuestionario dos que fagamos, etc. Xa sabedes que son moi de poñer cuestionarios. Bueno, primeiramente, un dos maiores mitos da Idade Media é que é unha época de atraso cultural, e que esta ben relacionada sobre todo polo cristianismo, non? Temos a imaxe dunha Roma que ten un alcance cultural enorme e que unha vez que chega o cristianismo, a poboación pois se mestura con esa religión, pois entón comeza unha imaxe de atraso. Ben, vamos a dicir que isto é completamente mentira, vale? Nin a chegada dos povos xermanos, nin o feito de que os povos se fagan cristianos fai que sexa un período de atraso, vale? En onde podemos ver? Bueno, pois a Idade Media é o momento no que surxen as primeiras universidades, non? Aló por o século XII, aproximadamente, empezan a aparecer por toda Europa universidades. Donde residiu o coñecemento? Pois precisamente nos monxes, que eran os que transcribían todo ese coñecemento, os manuscritos, esos manuscritos ilustrados dos que temos unha imaxe das películas, non? Polo tanto, a Igrexa era que tiña o coñecemento, polo tanto, o cristianismo non apartou o coñecemento en ningún momento, vale? Que máis cousas? Pois, por exemplo, que foi unha idade onde todo era negativo, non? É dicir, pensade, por exemplo, a seguinte época, que é a época moderna, en canto a arte, falamos do Renacemento, non? O Renacemento é como unha imaxe super perfecta, non? Onde o home toma conciencia de si mesmo, o home é o centro do universo, non? Apártanse todas as ideas teocentristas, é dicir, apártase a Deus dos pensamentos políticos, dos pensamentos científicos, etc. Non? E ademais, na arte, pois chega Miguel Ángel, por exemplo, non? Chega Rafael, chegan os grandes pintores renacentistas que fan unha maravilla de obras, non? Pero isto non significa, vale, que a Idade Media fora atrasada, vale? Non ten nada que ver. Que pasa? Que no Renacemento impúxose a idade de que o período anterior era un período de atraso, precisamente por eso, porque a religión tiña moito peso. Entonces, como facemos que o noso momento no que estamos dicindo que o home ten un gran peso, pois sexa colla máis peso, non? Pois colle máis peso dicindo que todo o anterior está mal, non? Esa idea que temos do Renacemento, pouco a pouco vai a integrarse na mente de moitísimas persoas, non? E co paso do tempo seguimos pensando que a Idade Media é unha época de atraso, pero nin moito menos isto é certo, vale? Son as épocas onde comezan, por exemplo, as grandes navegacións, é dicir, a Idade Media remata con 1492 co descubrimento de América, vale? Pero antes xa había diferentes navegacións e, bueno, estaban tomando xa, pois, os portugueses, por exemplo, estaban tomando, pois, eso, un próspero camiño hacia o descubrimento de novas terras. Vale, outra das ideas que temos é que é unha época de intolerancia, non? De completa intolerancia. Por que creemos isto? Bueno, a aparición da Inquisición, non? Esa, imagino que todos saberedes o que é, pero, bueno, explico, é como unha institución onde se persiguen os delitos, non? Pois, imagínate,
comenzan sendo pois delitos relixiosos e acaban sendo pois que ao final eu denunciábate, decía que eras un herexe, non? Eras perseguido pola Inquisición, torturábante, etcétera, etcétera. Isto non é así, é dicir, temos que poñer, por exemplo, Toledo, non? Toledo, que foi unha capital, a capital das tres culturas, que vamos a explicar un pouquiño, non? Mais adiante. Toledo é a capital das tres culturas porque vivían musulmáns, cristianos e xudeus e vivían en perfecta armonía, non? Polo tanto, non foi unha época de total intolerancia. Os musulmáns conviviron na península durante moitos séculos, non? Non asasinaban e arrasaban con todo. Os cristianos foron tomando territorio máis tarde e tampouco se produciu unha intolerancia relixiosa, non? É dicir, non se mataba porque sí. É certo que a Inquisición existiu, pero non podemos decir que todo o período foi así, vale? Non foi un período oscuro onde solamente hai crisis demográficas, é dicir, hai caída de poboación porque chega a peste, chega a viruela e outras enfermedades, non? Sonará vos a peste negra, que ten bastante incidencia, sobre todo en 1348, e bueno, se queredes, pois explicaremos un poquinho na clase en que consistiu a peste negra, pero non todo foi peste, é dicir, hai momentos de bonanza económica, hai momentos de prosperidade, é dicir, que todo isto, vale, que temos na cabeza, pois temos que desbotalo un pouquiño, vale. Por outro lado, temos tamén un pouco a idea de que, bueno, chegaron os musulmáns, invadíronnos, fixéronse con todo o territorio e nós tuvemos que sofrer as consecuencias. Bueno, o Islam deixounos unha variedade abismal de palabras, vale, que hoxe en día forman o noso vocabulario, como por exemplo alfombra, deixáronnos canalizacións, o regadío, deixáronnos a utilización da auga, vale? Como veremos, cando estudiemos un pouquiño as mezquitas, pois veremos a importancia de lavarse. Tamén nos deixaron, por exemplo, uns edificios fermosísimos que veremos cando demos arte islámica, como a Alhambra, é dicir, deixáronnos un legado histórico-cultural enorme, vale? É dicir, eles non chegaron para facerse con todo, desplazar todo noso, non, convivían as culturas, vale? E creo que isto o teñades moi claro, vale? E un día non te deitas medieval e te despertas sendo renacentista, é dicir, todo o proceso histórico ten os seus pasos, vale? Non é de repente corto e xa está, non, eso sería unha revolución, vale? Cando falamos da Revolución Francesa, sí que podemos decir que hai un punto e a parte, vale? E aínda así, non todo é hoxe deitome renacentista e despertome barroca, vale? É dicir, non, pouco a pouco, vale? Os procesos históricos levan o seu tempo, polo tanto, se decimos que a época do Renacemento é unha época de florecemento cultural, é porque anteriormente os pilares nos que se fomenta todo isto eran bastante sólidos, é dicir, sabes, Miguel Anxo non se levantou un día e dixo, bueno, pois vou facer o David. Ala, sí, evidentemente era pois unha persona moi dotada para o mundo das artes, pero eso non quere dicir que se non hai un pasado arquitectónico detrás, pois, vale. Tamén é moi importante que no Renacemento o que van a facer é retomar o ideal de Roma, vale? O ideal de Roma e de Grecia, o ideal clásico. A época medieval rompe completamente co ideal clásico, é dicir, apártanse todos os modelos de Grecia e de Roma. Polo tanto, isto tamén é moi importante, porque se nós queremos, o que decíamos antes, que o ideal romano, sobre todo no mundo da arte, non? Teña o seu peso, entón temos que decir que o anterior non é bo. E isto vai pasando de xeración en xeración, vale? E bueno, que podemos decir? Pois que sexa un... Porque a Idade Media é fundamental, non? Que podemos decir
debo dela, non? Pois podemos decir que, bueno, apareceron multitude de filósofos que tuveron grande influencia para o pensamento moderno. Foi tamén o nacemento, pois, das primeiras universidades, da vida urbana, da difusión do libro, que antes, pois, todo se difundía oralmente, non se difundía de maneira escrita, isto foi fundamental. E bueno, debemos tamén o intercambio cultural, non? Todo eso que hoxe en día falamos da interculturalidade, da multiculturalidade, todo aquilo que nos aporta, non? Coñecer diferentes culturas e que elas nos aporten tamén as súas cousas, pois isto na Idade Media ocorría. O que pasa é que se nos vende como algo moi negativo, pero non era negativo, non foi negativo que os musulmáns temaran a Península Árabe cando nos deixaron uns sistemas de regadío espectaculares, uns xardíns espectaculares e a Alhambra de Granada, que é un edificio que, bueno, sei que moitos de vos enamoraredes de él. Vale? Polo tanto, lembrade, a Idade Media non foi un período oscuro, non foi un período de decaemento social, cultural e económico, vale? Si que tuvo as súas partes nas que, bueno, pois a economía floxeou, viñeron epidemias, etc, etc, pero a Idade Media é moi longa, do 476 ao 1492, non podemos decir que sexa un período continuo, vale? Ten os seus vaivenes, ten as súas cousas boas e as súas cousas malas. É un proceso de pasos, vale? De pasos para seguir e cambiar de etapa histórica, vale? Ten que ir habendo un proceso evolutivo histórico. E isto é moi importante, vale? Non nos deitamos sendo unha formiga e nos despertamos sendo, o que sei, unha abella, é dicir, non, vale? Ou máis sinxelo aínda, unha comparación, non nos deitamos sendo unha larva e nos despertamos sendo unha mariposa, vale? É dicir, primeiro envolvemos, vale? Vámonos facendo ese capullo e despois, pois, o capullo irá se rompendo e sairá a mariposa, vale? Pois isto é un pouquiño eso, vale? E bueno, espero que tomarades nota de conceptos esenciais, porque xa sabedes, poden caer en cuestionarios, poden caer en exame, esas cousas, vale? Deca logo.